Os acordos do Consello Nacional que acaba de celebrarse, ¿no? Hoxe conformamos ese Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego coas persoas que foron electas na propia Asamblea Nacional, tamén cos compañeiros e compañeiras que se elixiron nas comarcas e cos representantes designados por partidos colectivos, en fin, como corresponde á práctica ou aos estatutos do Bloque Nacionalista Galego. É un órgano conformado por 108 persoas e, dende logo, pues, estamos diante dun Consello Nacional que resultou renovado nun 48%, ¿no?, a respecto da composición do Consello Nacional anterior. Bueno, completamos, polo tanto, un proceso de toma de decisións democrático, eu reiterarei, absolutamente democrático, dos que nos sentimos orgullosos e orgullosas. Tomamos diferentes decisións que pasarei a relatar. Dende logo aprobamos o regulamento do Consello Nacional con 74 votos a favor e 13 abstencións, ningún en contra. Decidimos constituir as comisións sectoriais do Consello Nacional, que son comisións, como sabedes, adicadas a tareas específicas, en fin, da política que ao final, en fin, ten o Bloque Nacionalista Galego, con 91 votos a favor e 2 abstencións. Tamén aprobamos a Comisión de Garantías do Bloque Nacionalista Galego con 77 votos a favor e 17 abstencións, unha Comisión de Garantías conformada por Olaya Fernández Davila, Alberto Souto, Cecilia Pérez Orja, Nemesio Barxa, María Socorro Cea e Ignacio Luxilde como titulares, suplentes Manuel Monge, Adela Leiro, Isabel Sánchez e Xosé Deira. Aprobamos tamén a incorporación de Galiza Nova, como sabedes, porque así se contempla tamén nos propios, en fin, regulamentos ou estatutos do BNG, de Galiza Nova Executiva Nacional, con 85 votos a favor e 6 abstencións, e dende logo pois demos conta das responsabilidades que, en fin, dos membros da Executiva Nacional, que foron aprobados con 96 votos a favor, ningún en contra, ningunha abstencións. Despois debatemos o informe de xestión, informe político ao que logo me referirei, aprobado pola Executiva e hoxe sometido a debate do Consello Nacional, con 74 votos a favor, ningún en contra e 23 abstencións. En calquer caso, deste informe ou deste informe de situación presentado pola Executiva, nos máis alá de, bueno, caracterizar o marco político no que nos estamos a mover, bueno, pois fixamos unha folla de ruta que vamos a decir que ten como horizonte temporal o 25 de xullo, donde contemplamos algunhas liñas de actuación que vai a levar adiante o Bloque Nacionalista Galego desde o punto de vista político e social, e entre outras cuestións, desde logo, pois decidimos facer unha campaña propia, explicativa, contra esa reforma laboral que acaba de poñer en marcha o Partido Popular. Caracterizamos esta reforma, como xa temos dito en outras ocasións, como unha reforma absolutamente regresiva, o é, desde logo, para os traballadores e traballadoras, pero tamén o é desde o punto de vista económico e da maioría social, ¿no? Nos estamos convencidos que é unha reforma que ao final traerá como consecuencia, entre outras cuestións, a baixada de salarios e, polo tanto, tamén a baixada no consumo e, polo tanto, tamén problemas para pequenas e medianas empresas ou autónomos, ¿no? Dende logo abordamos o problema da bancarización definitiva das caixas, do que foi no seu día a Caixa Galega, e, polo tanto, tamén decidimos impulsar, independentemente de outras actuacións, a demanda de unha banca pública galega que sea capaz de dar, desde logo, crédito a pequenas e medianas empresas, autónomos ou familias, cousa que non fai, desde logo, a banca privada, ¿no? Bueno, por suposto, estaremos nos actos que se van a desenvolver ao redor do 8 de marzo, día
Internacional da Muller Traballadora, sabendo e sendo conscientes de que neste marco de crise económica, ¿no?, a feminización da pobreza, dende logo é algo, en fin, que está en riba da mesa, e logo tamén, dende logo, tendo claro que nós seguiremos defendendo o dereito a decidir das mulleres, e en concreto defendemos que non haxa ni un paso atrás en materia de dereito a aborto, ¿no? Estaremos tamén apoyando a nosa propia acción, a iniciativa legislativa popular en defensa da sanidade pública, e dende logo prepararemos actos, como non pode ser de outra forma, en torno ao 17 de maio, en torno á defensa do idioma galego. E tamén, dende logo, como unha cuestión, eu creo que relevante, e tendo en conta que é posible, ¿no?, seguramente sexa posible que durante este ano 2012 teñan lugar as eleccións galegas, bueno, o Bloque Nacionalista Galego vai a facer unha programación ou unha proposta a sectores sociais diferentes, ¿no?, para con diálogo con eles elaborar o programa co que concurriremos a esas eleccións galegas. Bueno, este é o máis significativo dos acordos que adoptamos no Consello Nacional no día de hoxe. E se tedes algunha pregunta, algunha cuestión, pois intentarei respondela. Son do Bloque Nacionalista Galego, eu son do Bloque Nacionalista Galego, e todos e todas somos do Bloque Nacionalista Galego. Como vostede poderá entender, na miña opinión modesta, que eu non... meu Deus, eu expreso exclusivamente a miña, non se trata de negociar, digamos, entre correntes, se me permite vostede. Eu, o que si lle podo decir, é que eu teño toda a disposición, toda, para acordar, como sempre, dende logo, un marco no que todo o mundo que pertence ao Bloque Nacionalista Galego se sinta cómodo, se sinta corresponsable do traballo que libremente acordemos no Bloque Nacionalista Galego, no marco, dende logo, dun BNG, que eu creo que, en fin, no que é posible estar con diferentes concepcións políticas, pero no marco dun BNG, como expresei en este propio Consello Nacional, plural e unido, ¿no? En ese contexto, eu, dende logo, traballarei, como sempre o fixen, ¿no?, por conseguir, dende logo, que todo o mundo, xa digo, se sinta cómodo no Bloque Nacionalista Galego, ¿no?, e sobre todo tamén no marco de unha organización donde, bueno, a inmensa maioría, digamos, dos afiliados e afiliadas, que tamén, verdad, deben sentirse cómodos neste traballo, pois non pertencen ou non militan ou non teñen carné de partidos ou colectivos organizados dentro do Bloque Nacionalista Galego, ¿no? Polo tanto, esa é a miña disposición, eu creo que a disposición de todos e todas dentro do Bloque Nacionalista Galego. E, bueno, e ao final, despois, pois, pois naturalmente, falaremos de todo o que haya que falar, e acordaremos todo o que haya que acordar, pois con este fin, que eu creo que compartimos, e é unha opinión persoal, a inmensa maioría dos afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego, ¿no? Bueno, o BNG é plural, porque así o é, sempre o foi, pero no BNG temos cabida todos e todas, e dende logo, pues, todos os esforzos que haya que facer, pues, para conseguir, volvo a decir, que todo o mundo se sinta cómodo e corresponsable das actuacións que, xa digo, colectivamente decidiremos no Bloque Nacionalista Galego, pues todos os esforzos van a, bueno, van a estar en riba da mesa, como non pode ser de outra maneira, ¿no? Estou convencido de que ao final, porque eu creo que vai haber esa vontade por parte da inmensa maioría da xente que estamos no Bloque Nacionalista Galego, bueno, pois sairá, en fin, un BNG capaz de actuar socialmente, de plantexar alternativas a ese, en este momento, a ese Partido Popular que nos está levando, pues, a unha situación desde o punto de vista galego, pues, a un calexón sin saída, a un retroceso social sin precedentes, e que dende logo, pues, está poñendo, aplicando políticas que dende logo abren unha vía perigosísima desde o punto de vista do empobrecemento de cada día maiores sectores sociais, unha vía absolutamente letal, ¿no?,
para a maioría da sociedade. Nos, o que, e a miña preocupación será basicamente conseguir aparecer na sociedade como esa alternativa a estas políticas, gañar confianza social, dedicar os nosos esforzos basicamente, pues bueno, a traballar socialmente, a defender os intereses de Galiza, da maioría social, e dende logo tomando partido claramente por aqueles que padecen as causas da crise económica, e dende logo sin ninguna dúbida a respecto de enfrentarnos a aqueles que a provocan, ¿no? E eso é como estamos en este momento, e como, en fin, creo que ao final vai a resultar este proceso no que estamos inmersos. Todos e todas debemos concluir que creo que debemos respetar pues os acordos adoptados mayoritariamente nun proceso absolutamente democrático, transparente, sin parangón, vou a decir, en ningún outro, ou sin equivalente, en ningún outro grupo político, e entón, pues a mí me parece que ese é o razonable, o ponderado, ¿no? O normal, pero, en fin, eu tampouco quero entrar moito en esas cuestións, porque eu volvo a decir que o que temos que facer entre todos e todas, pois é, efectivamente, pois falar, dialogar e sentirnos, ao final, cómodos e corresponsables dentro desta organización.